A información non está só nos xornais, non é na televisión, nin na radio, nin nas redes. Non se equivoquen, onde a información está, pois así, fervendo, nos bares. Outro medio de comunicación. Pilar, de que falamos nos bares? De que falas ti hoxe en Xinto nos bares? Bueno, a verdade é que se se ven un café non é só por tomar o café, senón falar con as amigas, salir un pouco da casa, sobre todo nas nosas edades. Pois de moitas cousas, diferente, depende do estado de ánimo, das circunstancias. Desde, por desgracia, del accidente que hubo estos días hasta, yo que sé, estábamos hablando de comidas ahora para el entroido. E ti buscas bares con terraza, porque vexo que tes acompañante. Sí, lanudo. Sí. Escoita, Celsa. Que é o que se fala nos bares? Que nos preocupa? É que eu non estou nos bares nunca, entón eu que sei de que se fala nos bares. Estou falando cunha fantasma. Hoxe falamos da limpeza. Estábamos falando da limpeza. De todo. Sempre se fala algo de todo. Dos fillos, dos netos, de todo. Non está. Que non debía estar. Que non debía estar. De todo. Principalmente dos precios da comida. De como suben as cousas. De como suben as cousas. O aceite, os huevos, o polo, todo. Está mellor de política, de fútbol, de comidas, de entroido ahora, que está moi próximo. Por de todo, con todo é imposible falar de todo porque fala ela máis que a min. Unha gran fonte de información. A nosa corresponsal en Xinto de Limia pode ser Toto. É a corresponsal, E ti és o público que atende. Só actúo cando ela está de baixo. Tamén parece ser que din as novas que ven. Que ven moito frío. Ai, vaya tempo que temos hoxe, pois como hote, como mañá. Como este día van a ter un pouco crudo. Sei que ven frío. Bueno, mellor frío que chuvia. Sobre todo para o viernes e o sábado, que é o petardazo, que é un día moi importante aquí. Ven neve, dicen que ven neve. Si sigue como hoxe, según decides vos na gallega, vai estar un pouco fastidiado. Pois nós sempre atinamos, E non pasou nada, que non hai nadie. Eu non te vin. De que falas? Nada, que non pasa nada.